solidaria do IES A Cachada e temos un obxectivo: traballar para lograr un mundo máis xusto. Esta rede solidaria da ONG Entre Culturas esténdese por Andalucía, Asturias, Castela e León, La Rioja, Madrid, Murcia e Comunidade Valenciana. Os obxectivos deste programa son saber máis e ter unha maior capacidade de crítica sobre pobreza e exclusión, globalización, dereitos humanos, conflitos emerxentes, mobilidade humana, convivencia intercultural e participación sociopolítica. Desenvolver unha escala de valores e tomar decisións morais. Os nosos valores son a solidaridade, a xusticia, a liberdade responsable, a igualdade, a convivencia, na diversidade e a trascendencia. Aprender a relacionarnos democraticamente e participar na sociedade para mellorar. Traballo en equipo, diálogo e escoita, análise de problemas sociais e plantexamento de alternativas, planificación, realización de acción de servizo comunicatorio e de sensibilidade social. Neste curso comezamos a nosa andadura na rede solidaria e queremos ensinarvos a campaña da cadeira vermella. No ano 2012, en Madrid, a 17 de setembro, Entre Culturas presentou a campaña pola volta ao cole chamada A Cadeira Vermella. Esta campaña alerta aos 61 millóns de nenos e nenas no mundo aos que se lles nega o dereito a unha educación. Estes nenos e nenas carecen de ferramentas e oportunidades para afrontar a vida. Esta campaña ten 3 obxectivos. Sabedes cales son? Concienciar sobre unha grave injustiza, facilitar cauces de recaudación de apoios con proxectos do sur, Incidir e defender as políticas públicas. En todas as aulas de primeiro colocaremos unha cadeira vermella que representa os 61 millóns de nenos que están sen escolarizar. É vermello porque simboliza alerta e crea alarma sobre esta injusta realidade. A maioría dos nenos e nenas viven en contextos vulnerables, marxinales ou en países en conflito. Entre Culturas non se conforma co dereito á educación, senón cunha educación de calidade. A educación é un dereito de todos os nenos e nenas do mundo. É unha inversión de futuro que abrirá as portas a unha gran gama de posibilidades de desenvolvemento ao longo da súa vida. Dende Entre Culturas traballamos para que cada día máis nenos e nenas poden ter unha cadeira onde sea e sentarse e poder disfrutar dunha educación de calidade. Cada